Estas antigas vías do ferrocarril, agora en desuso, terán pronto unha segunda vida. É parte da bella liña entre Redondela e Santiago e vaise transformar na Vía Verde do Salnés. O proxecto deu hoxe un importante paso cara adiante coa asinatura do convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os representantes dos concellos polos que vai discorrer o itinerario, Caldas de Reis, Portas e Vilagarcía. Segundo o documento asinado hoxe, vaise acometer unha primeira fase de acondicionamento das vías para poder dar resposta canto antes a unha crecente demanda deste tipo de servizos. As vías verdes son para o turismo unha ferramenta de atracción porque, ademais, permiten a práctica de diferentes experiencias deportivas e culturais sempre en contacto coa natureza. Esta primeira parte do proxecto ten un investimento de máis de 326.000 euros, dos que o ente provincial achega 200.000 e o resto os tres concellos implicados. A isto habería que sumarlle tamén unha partida da Xunta, polo que a creación da Vía Verde ascendería a máis de 565.000 euros. A do Salnés será a primeira vía verde que discorra íntegramente por territorio galego, xa que na actualidade só existe a do EO, compartida entre Galicia e Asturias.